bo día, grazas aos tres por vir, a Chon, a Paco e a Celia, que vos pedimos para gravar este vídeo por dous motivos. En realidade, o principal é porque o 5 de novembro celebrase, como sabedes, o Día das Persoas Cuidadoras, que desde fai anos xa na asociación sempre intentamos darlle un día especial e facer algo relevante para vós, e tamén este ano se xunta que é o 25 aniversario da asociación, e entón, por iso facemos o vídeo para que vos tamén contedes as vosas experiencias e dedes tamén a vosa opinión de todo isto. Sabedes que desde o principio da asociación, xa no ano 2000, xa fai, como decimos, 25 anos, nós sempre lle demos como algo relevante na asociación é a atención que se lle dan ás familias, e sempre incidimos moito no termo e en falar de familias con dano cerebral adquirido e non só en persoa con dano cerebral adquirido, e facémolo porque o impacto que ten o dano cerebral non é só un impacto coa persoa que ten o dano cerebral adquirido, senón que ese impacto se eleva a toda a familia e principalmente á persoa que asume o rol de cuidadora principal. Entón, se queredes un poquinho para empezar e para ir falando, se queredes presentarvos e contar un pouco o motivo polo que chegachedes vos á asociación. Chon, creo que eres a veterana, e entón, se queres, explícanos ti un poquinho como chegaches. Bueno, pois cheguei con moito traballo, porque en aquel entón non había nada, nadie que che dixera nada, entón móveste porque ti queres que o teu familiar teña unha boa calidade de vida. Quen era o teu familiar, Chon? Meu marido, que por certo fai 4 anos que xa falleceu, pero bueno, el de todas formas foi un dos primeiros que chegou a Sarela. A ti dinche, tu marido va a quedar un vegetal. Ti non eres consciente do que che están dicindo, para nada. Dis, no, como vai a ser eso, verdad? Eso non pode ser verdad. Entón foi a forma de que eu cheguei a Sarela, e cal foi a miña sorpresa que foi chegar ali, e bueno, xa foi ter as portas abertas, porque non é só atender ao familiar, a persoa, senón ao familiar, porque non é só o usuario que necesita, porque eu, para que estuvera ben o meu marido, primeiro tiña que estar ben eu. E así foi como empecé eu en Sarela. A seguinte, por orde cronolóxico, serías ti, Celia? Si, o meu marido tamén lle dou un ictus, e tamén tuvo no hospital, tuvo 21 días, tuvo en coma. Despois foi mellorando, levaronlo para a habitación, pero despois mandábamos para casa, pero ele non andaba. Entón, eu dixen, como facer? Falamos ao final con Miguel Anxo, que o conocín no hospital, e mandaron 15 días para Gui Casares, e ali foi onde empezou a andar. Pero xa me falaron, xa desde a residencia xa o traía a Sarela, que me falaron Miguel Anxo, falaron de ser, pois xa conocín a Eugenia, a Rocío, e bueno, así empecé. Despois aos 6 meses xa o trouxen para casa, que foi mellorando moito, pero bueno, seguín ali, e despois foi cando empezou aquí, e xa viñemos, xa quedou aquí. E Paco, ti eres, neste caso, neste grupiño, eres o máis novo, digamos? Son o máis novo, sí. Nós somos de Carnota, viñamos, cadrou que estábamos en Milladoiro, viñamos vivir a Milladoiro porque eu estaba retirado, e logo, falamos con unha veciña por teléfono, e ela falou perfectamente. E nese momento empezou a balbucear, e sempre que pasa, fala ben. E xa non le vino para a cama, que unha cousa, xa non foi capaz de coller. E quen é o teu familiar que ten dano cerebral? É a muller. É a tua muller. E logo, levámosla xa para UCI. E claro, ali en principio, nós chegamos rápido, pero non serviría para que non me dera máis, pero como o Hitor foi derrámico, pois nada, había que esperar. E botamos 3 meses ou 3 semanas na UCI. Esperando, claro, coa desesperación de que che din de que hai que esperar. Claro, nós planteamos levar a unha clínica privada, nós sabíamos dunha clínica por aquí, porque conocíamos un caso ali dun veciño que foi ben nesa clínica, pero
falamos con xente, non nos aconsellaron, e aconsellaronnos aquí en Sarela. E logo xa viñamos, xa falamos con Rocío, que nos explicou polo miúdo o que era todo eso, e máis repetiunos que xa non tiñamos medios, que non había problema e todo eso, e depois xa fomos quedando. Que supuxo para vos na vosa vida de Chon, na vida de Paco e na vida de Celia, ser persoa cuidadora? Que cambios houbo na vosa vida? Para min foi un cambio como do día a noite, porque ti estabas traballando, el traballando, tiñamos unha vida plena, entonces quedou sin traballo eu, e dedicarme por e para el, seguido. Eu non quería que o tocara a nadie. Eu naquele momento tiña forza, el non se movía. A min, cando deron de alta o ano e medio, dime, ya va a quedar así. E realmente o meu home empezou a mellorar aos 2 anos. E a ter unha calidade de vida que nunca nos imaginamos que iba a ter, porque el, xa che digo, dormiuse con pesetas e despertou con euros. E para ti, Paco, como cambiou? Que cambios houbo? Cambia a vida. Moito. Claro, a túa parte anímica ves afectada según a vexas a ela, porque non sabes calquer melloría que se lle notar, por moi pequena que xa era unha alegría. Claro, despois ves que non, que aquelas expectativas que tiña, pois que non se iban cumprindo. E despois, claro, tratas de salir e todo eso, tratar de facer unha vida normal, gestionar a palabra resiliencia que se usa moito tal, tratar de ti tamén ter unha certa actividade. Eu tiña as fillas que me axudaban para que salir e todo eso, porque claro, ti tens que estar en condicións tamén para poder axudala. E para ti, Celia? Eu tiña 53 anos, eu tiña 56 cando lle dou. Eu daquela estaba cobrando a paga non estaba traballando, que se ele non me enfermara, o mellor houberanme chamado, porque eu últimamente estaba traballando así por contratos, pero xa nada, despois xa nada, eu fui a que me encarguei dele, ben, pero bueno, cámbiache todo, porque claro, tens que estar pendiente dele, ilo a buscar a la residencia, traelo aquí, despois traelo aquí, que bueno, cando veu para aquí xa foi un pouco o alivio, porque traíalo ás 9:30, hasta as 4:30, 5 non nos viñas a buscar, e xa era un pouco máis de... E notades que se resentiu a vosa saúde física? E tanto que se resentiu. O que pasa é que ti, como estás tan implicada, non pensas en ti. Entonces, así que falta é cando ti te das conta das secuelas que tes ti por estar tan implicado con el. Eu son moi disciplinado, eu sempre facía, xa cando traballaba na construcción, sempre facía algo de yoga, agora fago máis, e despois sempre fago uns exercicios de gimnasia, todos sempre, a tal hora levanto-me, a tal hora tal, e a tal hora levanto a ela para que haya unhas costumbres e todo eso. E logo, pois, eso axúdache a levalo, pero con todo hai crisis. Na asociación sempre temos posto o foco nas familias. Si que é certo que nun primeiro momento o que facíamos, porque vimos que era necesario, era coordinar, que o equipo profesional se coordinara moito con vos, coas familias, para involucrarvos na atención que se daba, na rehabilitación, na atención que se lle daba á persoa con dano cerebral, porque efectivamente tedes moito que aportar nese sentido tamén. Pasado o tempo, tamén nos dimos conta de que vos, como persoas cuidadores e como familiares, necesitades unha atención específica, unha atención para Chon, unha atención para Celia e unha atención para Paco, a marxe da atención que desde a asociación se lle dá aos vosos familiares. E nese sentido fomos cambiando, ou adaptando un pouquiño os servicios e as actividades e a atención que facíamos para as familias. Pero que recordos, aquí Chon, porque eres a que máis tempo leva e seguramente notes máis cambio, entre a atención que facíamos ao principio
se facía ao principio na asociación para as familias, e a que se fai agora, notas algún cambio neso? Como estaba a asociación cando chegaches? Hombre, a asociación faltaballe moita experiencia, como a todo mundo, e eso foi mellorando. O que pasa é que eu tamén fui sempre unha persona moi eso de buscar axuda e de que estuvera coordinado a asociación con casa. Eu se tiña un problema na miña casa con Santi, eu era a primeira a dicir, mira, pasou isto con Santi na casa. Entonces, dabanche, non hai un libro que che diga, vai, fai así, pero máis ou menos dabanche unhas pautas a seguir, e dicirche, cando che dicían, pois sí, faz ben, está moi ben así, porque eu era moi reta. Pero tamén supoño que había isto que decías ti, non? De coordinar casa co traballo que se facía na asociación, que isto que explicaba eu. Ti tamén supoño que aí buscabas tamén un pouco unhas pautas, non? Unha guía de como abordo isto na casa, non? De ter un pouco ferramentas para enfrentarvos no día a día como persoas cuidadoras, non? Pero eu era o que eu buscaba realmente, para que me deran unhas pautas a seguir, porque ti estás a cegas ao principio, sobre todo, porque despois, a medida que vai pasando o tempo, ti adquieres experiencia. Porque que intervencións tivechedes, ti Celia, xa fai máis anos, non? Pero que intervencións tivechedes desde aquí, ti como familiar, non Manuel, sino ti, non sei se tiveches atención psicolóxica. Sí, me axudábamos a pensar como tiñamos que, por exemplo, de collelos e tal, porque claro, ti collelo e ao mellor resintes, teñenos dado aquí como tiñamos que facer para levantalo e... A verdade é que nunca me pasou nada, non? Pero eu levantaba como aquí enseñáronos como tiñamos que facer. Non, eu de verdade, eu da asociación estou moi contenta, estuve moi contenta. A pena foi eso, que enfermar eu. E Paco, ti faz bastantes actividades. Sí, eu cambio desde que fui de arriba, cando fui ao centro día, aquí, claro, a facer unha actividades, bueno, apunto-me bastantes, non? Que faz? Conta que actividades... A ver, eu vou a yoga, estuve en baile e despois o recorrido a visita cultural por Santiago, que están moi ben. Por exemplo, yoga con Jorge é unha maravilla, ten a súa biscómica, a ver, estás nunha postura, tens que estar coas pernas retas, os vou a pinchar, e acercas á porta para que oian os de fora, os vou a pinchar. E depois con María tamén, eu non conocía Santiago, porque eu a Santiago, ao meu hospital, ao mellor ou ás festas do Apóstolo. Agora conoces que foi unha cidade amurallada, visitas exposicións de pintura surrealista, pero además con guía. Como acaban esas actividades de visitas culturais? Acaba sempre... Sí, depois como acabades? Vamos tomar un café e facemos comentarios. Poucas veces de enfermedade, non nos estamos lamento as feridas, nem moito menos, falamos de outra cousa, non? Home, a veces se toca tamén se fala, pero bueno, con un cafecinho, xa temos un sitio ali que nos dan bastante unha tortilla, e máis un cachiño de pizza, e bueno, ben. É como un espacio tamén de desconexión, non? Para desconectar, sí. É un pouco unha excusa, igual ás veces a visita cultural, facer a visita é como unha excusa para... É un pouco os obxectivos tamén das actividades que facemos para vós, é como facer unha excusa para que teñades un espazo onde coincidir, onde coñecervos, onde compartir cando que irades compartir e onde desconectar tamén. É máis que é unha complicidade entre a xente, entre nós e todo iso. Si que, dúas cousas, unha, si tedes algunha anécdota ou algo positivo que recordedes da asociación, algo divertido, algo positivo. A mí o que máis foi o do teatro. O do teatro botei no de menos, a min gustábame moito. O teatro explica o que era. Sí, que facían unha obra de teatro eles, nós algunha vez tamén participamos, era precioso velos ali a eles con maliños, algúns que estaban ben maliños, a máis eles actuaban igual. A min eso foi o que máis, moitas máis cousas, non, pero a min o que máis tal foi cando facíamos a obra de teatro. Eu tamén a obra de teatro, pero eu recordo tamén nos primeiros inicios, porque como éramos tan pouquiños, en carnavales. Cada un aportaba unhas filloas, outros unhas orellas, pero íbamos todos disfrazados.
Que lle diríades a unha familia que este agora nos inicios do dano cerebral adquirido con respecto á asociación? Que lle diríades? Eu diríalle que viñeran. Falo o que me pasou a min, eu diríalle que viñeran a Xarela, que falaran aí, pero que para mí foi unha maravilla. E ti, Paco? O meu tamén, que a verdade non se me ocurre outra salida. É que, vamos a ver, nós cando chegamos aquí tamén estábamos a cegas, porque nós non conocíamos tampouco isto, nós levábamos pouco tempo aquí, en Milladoiro viñamos porque, claro, as fillas están por aquí, eu estaba retirado e tal. É a verdade, para min foi moi importante, para ela, porque ela mellorou moito tamén desde que ven aquí, depois chegou un momento en que se estancou, pero para min tamén, a tranquilidade que se deron, porque ela cando chegou aquí non falaba tampouco, foi algo ao pé de arriba, e todo eso, e bueno, agora fala. E a verdade é que non vexo alternativa. E ti, Chon? Pois eu diríalle que falen, que busquen axuda, que se enteren e que poidamos decirlle a onde poden dirixirse. Ese é o primordial, decirlle, oye, mira, conocemos isto, estuvemos aquí e vas a ter un apoio tremendo á familia e aos pacientes, porque é moi importante. Eu que digo sempre, que para que estea ben un familiar tens que estar ben ti. Sí, ten que estar ben o... E iso conseguímoslo en Xarela. A parte despois de cara á administración, tamén para papeleos e todo eso, tamén te axudan. Psicológicamente tamén se fai falta o psicólogo, pois tamén tal, porque cúbriche moitas das necesidades que tes, claro. Pois mil grazas, por todo, sempre vos pedimos cousiñas, esta era unha máis. Espero que estiverades a gusto. Eu non teño a nadie, levo 20 e pico de anos e sigo ligada a Xarela e hasta que poida.